O monstro. Os alumnos de sexto de primaria do CEI Parada Campañó van contar este conto para facervos pensar na necesidade de berrar ao mundo que queremos rematar coa violencia de xénero. Eu chámome Rosario e meu irmán chamase Carlos. Eu teño 10 anos e el 8. A min gústame os espaguetis con moita salsa de tomate. Colócome un ben longo entre os beizos e o trago sen parar, como unha aspiradora. A meu irmán o que máis lle gusta é o biscoito. Prefire o de chocolate con amêndoas moídas. Vivimos cun monstro. É horrible. É forte e alto. Cuspe escuma pola boca e en moitas ocasións os seus ollos tíñense de vermello. Cando comezamos a ir ao colexio, levamos un debuxo do monstro á mestra. Díxonos que tiñamos moita imaxinación e que se pechábamos os ollos e quedábamos a dormir, seguro que marcharía para sempre. Ao día seguinte, mentres estábamos a cear, sen querer derramei o vaso de leite. Entón apareceu furioso o monstro, levantou as súas garras e empurroume. O meu irmán comezou a chorar e tamén empurrouno a él. Contamos a miña avoa, que nos dixo: cando aparezca de novo, o que tenes que facer é cantarlle esta canción. Bicho fedorento, ollos de dragón, garras de verme, ruxido de león, monstro cada tonto, con pinta de matón. Esta noite pedímoste que durmas no balcón. Seguro que cando escoite esta canción marchará correndo para sempre. Así o fixemos, e a avoa equivocouse. Foi peor do que pensábamos. Despois de cantar, os que dormimos no balcón fomos nós. Aínda sorte que estábamos os dous xuntos. Esa noite dormimos abrazados. Miña nai tamén mira ao monstro. Mercounos unha televisión e púxoa na miña habitación. Cando se lle apareza a ela, péchanos na habitación e nos di que subamos o volumen ao máximo. Nós sabemos que é para que non escoitemos os alaridos da besta. Eu contei a moita xente do monstro. Meu irmán non. Nas vacacións do Nadal o monstro apareceu todos os días. Onte non fomos ao colexio. Miña nai non nos deixou saír da habitación. Esta vez non nos puxo o televisor. Escoitábamos ao monstro berrar e dar golpes. Escoitábamos ruídos extraños e miña nai non paraba de dicirlle que marchara e nos deixara en paz. Miña nai é moi valente. Meu irmán e eu, baixo a cama, comezamos a cantar a retaíla que nos ensinou a avoa. Bicho fedorento, ollos de dragón, garras de verme, ruxido de león, monstro cara tonto, con pinta de matón. Pedímosche que esta noite durmas no balcón. E esta vez o monstro si fixo caso. Deixou de berrar e dar golpes nas paredes e de botar escuma pola boca. Agora vivimos coa miña avoa e o monstro só aparece cando nós estamos a dormir. Pero se despertas, vólvese a ir. 25 de novembro. Día Internacional contra a Violencia de Xénero.